Escribo poesía dende os 6 anos e vou ler unha escolma de algúns poemas que teño publicados. Para comezar, vou ler dous poemas de Linguaxes dixitais, que é o meu primeiro poemario en galego, que xoga coa polisemia do dixital, do dedo, e vou ler un poema da primeira parte do libro, que se chama Linguaxe corporal, e un poema da segunda parte, que se chama Linguaxe musical. Non teñen título estes poemas. Fozábase min a lingua e non sabías nunca se estaba a pedir un bico ou clases de fonética. Roño ao rogar tan salvaxe mente provocábel que altero a confusión. Hai un dobre sentido en todo o que me roza os labios. Ríscasme co xiz no an negro que me pintou outro home. Serpe celosa da mazá o teu ollo bicromático, e iso que eu son só para ti, corda pulsada. Agora vou ler o primeiro poema dun micropoemario co que gañei un premio hai uns anos xa, e que era como unha primeira parte de un conxunto de poemas máis grande, sobre o que lerei a continuación despois disto, que é o meu poemario A Desmemoria. Este micropoemario chámase de nome propio Alois, por Alois Alzheimer. 1. Compasa a distancia que me dispón cara ao teu sur desorientado, a conexión umbilical que gardamos, a morte, na estirpe sobrenome a que obedezo, aínda que non me corresponda. Levo os teus apelativos nas orellas máis afundidos que os pendentes, igual que as historias da nena do parque que non existiu nunca, a invención do cabalo do camiño a espernexar ou ti chea nas cartillas da fame, inefábeis. Quérote alén do gume afiado dos teus vocativos, que estiveches aí, intanxíbel, no arrolado da nenez dun prado verde, que me deron a vida para me recoñecer nas bágoas prístinas, os teus ollos augados. Agora vou ler catro poemiñas de A Desmemoria, que é o último poemario que escribín, que aínda estou promocionando por Galiza adiante. E todos os poemas teñen título. Comezo por A ver. Antes de perder a memoria, todas as cousas que coñecías tiñan un nome. Agora só pronuncias verbas para chamar por min, porque tes claro que eu son quen garda o dicionario que te entende e o bico que te acalma. Pretérito de existir. Preciso é o presente que irremediabelmente conxugo co teu nome, porque teño os ollos paralíticos dende a derradeira mirada e sei que o loito corresponde a que non volverás. Mais regresa o condicional nun estado de inconsciencia obstinado en que non existas só na lembranza ou non viñeses nunca. O peor sempre é saber que existiches, mais non estás. Adoración. A túa felicidade na ignorancia é paralela á miña ledicia, que sabe da existencia doutra vertente de tristura, onde admito que non recoñeces os ollos de quen che mira a boca desdentada, aberta, con absoluta adoración, como se foses o Deus no cal nunca crin, mais representas. Abonda. Na túa cabeza viven persoas que levan mortas máis anos dos que eu teño. En cada saúdo hai unha carga inmensa de paciencia que me ten que acompañar ao longo dos minutos da visita. Todos os días. Noto esvarar pola meixela o aguante, a resignación, moitas veces a vida. Atemporalmente, eu estou contigo tamén e explícoche que estamos, nós as dúas, soas. Ti dis que abonda.